Por lo tanto, ata ese momento, nos imos encher de verde esta sección con Nuska Chousa, esta horta que abrimos de par en par para que coñezades, para que non haxa ningún misterio, ningún segredo ao redor do mundo vegetal, que é o que nos ocupa cada xoves pola tarde. Que tal, Nuska? Aquí está, nada, genial. Aquí encantada de Oxe estar ven de aquí. incógnito, Pelo. ves de camuflaxe. Trae roupa militar. Trae roupa militar, Moi porque, ben, sí, bueno, o librín da mili. Sí? Sí. Deixaches aí aparcado o Jeep? Mira que falábamos outro día diso da Sí, aquí na radio, sí. Pois sí, era hora con volve. virtudes. A mili voluntaria. Va. Pois nada, encantada de estar aquí, non hai problema que se son un pouquiño antes que acabar, porque prometo ir todo acelerado que poida. No, ao final non o vou facer, porque xa me conozo, pero, bueno, vamos a intentalo, Foron quedando cousiñas de semanas anteriores, imos ir por esas cousas que temos aí atrasadas, verdade, Iago? Si, imos comezar escoitando un audio dun ointe. Quería preguntarlle a Nuska, esta pregunta, claro, é para Nuska, Claro. si que lle podo facer aos nísperos, porque este ano túvenos todos coa piel negra, casi sin carne. Entón, como ahora están floreando, penso que é o momento de poñerlle solución. Moitas gracias. Moi ben, grazas a ti. Moitas gracias e moi boa tarde. Mira, os nísperos, si é verdad que agora están xa cuajando, xa non están ca flor, xa están como cuajando xa o fruto. E neste momento non se lle debería de botar nada. Chámaselle a lepra do níspero, o sea, é moi común, e sobre todo polo clima que temos aquí, tanto aéreo como o que forma no chan. Porque normalmente, aquí en Galicia, pois temos un clima moi húmedo, non sei canto tempo ten o seu níspero, pero me imagino que será un árbol que xa ten tempo. E que pasa? Que son tan densos que forman moita humedad e moita frialdad e moita sombra xusto debaixo, que é onde están as raíces. Entonces, o primeiro que debería de facer, bueno, agora non, porque está cuajando o fruto e hai que deixar que o árbol sexa. Pero en canto vexa que os nísperos xa teñen o tamaño dunha aceituniña ou así, que xa están aí ben, e isto xa vai a ser alá en xaneiro, a finales de xaneiro ou así, pois ten que intentar darlle un clareo. Isto significa darlle unha poda para que quede como máis aireado. E que se fije ben si no tronco ten musgo ou líquenes, porque é moi común tamén de un árbol que está como moi sombreado, como é o caso dos naranxeiros tamén, pero dos nísperos tamén. Cando xa teña a fruta ben cuajada e sea grandiña, tenlle que dar unha mansiña de sulfato de caldo bordolés, o sea, de cobre, pero mellor caldo bordolés, ou hidróxido de cobre, o que lle dean tamén, que tamén vale. Si cando lle caian así as follas, os frutos, que lle quedan petrificados na parte de arriba das ramas, eso non se pode deixar aí, porque é un hongo, o sea, este tipo de enfermedad é un hongo. Entonces, os hongos, se non limpamos, o primeiro que hai que facer para quitar un hongo é sanear o sitio, é limpiar. É moi importante non deixar os frutos petrificados, porque, total, como non os imos a comer, que están negros, deixámolos no árbol, xa para o ano a ver se veñen mellor, non van a vir mellor, porque estamos deixando a semente do que po ano vai a ser o doble ou o triple. Entón, limpieza primeiro, e despois unha mansiña de cobre, cando empecen os frutos a estar cuajados de verdad, para non dañar ahora mismo a flor por si acaso, e despois pode intentar frenar tamén o hongo, xa cando teña fruta grandiña, botándolle, vai-me acordar mañán, bicarbonato potásico. Bicarbonato potásico, que neste caso xa non hai que botarlle esa gotiña de xabón para que quede pegado a folla, porque as follas deste árbol xa son peludas e botes o que lle botes xa vai a quedar anclado. O bicarbonato non vai a matar o hongo, pero vai a deixar como que non se siga reproducindo. E como se lle demos a man de cobre, e do cobre non se pode abusar, só se lle pode botar unha vez ou dúas, pois despois vámoslo a controlar alternando cola de cabalo ou con bicarbonato potásico. Cada 10 días ou así, durante un par de meses ben, hasta que o fruto estea xa empezando a virar amarillo.
espero que lle vaya ben. De todos os xeitos, cando alguén me manda así, axúdame moito que me dixan, pois o árbol ten tanto tempo, non? E así ao mellor pois buscaba ao mellor outra posible solución, pero bueno, espero poderlle tido axudado. Imos confiar que lle vaya ben os consellos que lle deches e a ver se ten sorte Sí, e e para o ano máis. problemón que ten. Máis cousiñas por aí, Iago. Por aquí dinos boa tarde, que lle podo facer a este kumquat o que lle saen chupóns coas follas case brancas? Na foto vense medio amarelas, pero realmente tiran a branco. Apliqueilles quelato de ferro e parece que están algo menos brancas. Ao lado teño unha mandarineira e tamén ten algún chupón así. Ten menos porque tiven que cortarllos a causa do pulgón. O kumquat ten cerca de 5 anos. Nunca deu froita, este ano no verán tivo flores, pero froita nada. Oi, que chea de preguntas, isto xa me daba hasta, dábame para pero mira, aquí se te especificou que ten 5 anos. Sí, perfecto. Mira, se os brotes novos son tan pálidos que casi son blancos, pero estou vendo que a parte de abaixo as follas son verde oscura, efectivamente está moi ben diagnosticado porque é falta de ferro. Non todos os amarilleamentos de un naranxo ou dun mandarineiro ou limoeiro ou que sea, un cítrico, non todo é falta de ferro, porque parece que todo é falta de ferro, e non é así. Neste caso está moi ben diagnosticado, porque o ferro está establecido nas follas vellas, digamos, e o árbol non transporta o ferro das vellas para as novas, co cal as que nacen con carencia de ferro, nacen blancas e non poden facer ben a fotosíntesis. Eso por un lado. Despois, botoulle quelato de ferro, que está genial. Que é un quelato? Vou explicar así brevemente o que é un quelato. Non titular. Non, nun titular non son capaz, Iago, que eu son máis faladoira. Un quelato, a ver, hai nutrientes que as plantas non poden absorber en por sí mismas, porque é imposible de masticar, digamos. Entón, un quelato é a unión dunha molécula a ese nutriente que a planta non pode comer. E ao estar unido esa molécula a ese alimento é cando a planta o pode absorber. E iso chamase quelato, a unión dunha molécula a un ferro normalmente para que a planta o poda absorber. Iso é un quelato. Entón, hainos xa preparados na tienda quelatos para que a planta lle sea asumible inmediatamente. Pero neste caso non lle funcionou. É unha clorosis férrica, o sea, segurísimo. Por que non lle funcionou? Voulle posibles causas. Pode ser que non lle botase ben, porque cando botamos algo a un árbol, temos que mirar onde está a copa do árbol, non? E normalmente as raíces teñen o mismo diámetro que ten a copa. O sea, que lle hai que botar o quelato de ferro sempre na mesma distancia que ten a copa. E ao mellor botoulle moi pegado ao tronco, e os árboles non absorben nada, ningún árbol do mundo, sea frutal ou sea o que sea, non vai a absorber nada que se lle bote pegado ao tronco, porque o tronco só está aí para establecer forza e fortaleza contra vento e para anclarse ao chan, pero non son raíces que absorban nada, nin agua, nin nutrientes. Entón, haise que separar do tronco e, fijándote na copa, botarlle eses nutrientes ou eses quelatos. Ese pudo ser un motivo que non lle botase no sitio axeitado, non? Despois, cando se aportan este tipo de solucións, os quelatos, é mellor botarlle menos en diferentes días que botarlle todo de golpe, non? Porque pode haber, por exemplo, unha chuvia fuertísima que o lavou, que drenou moito o chan ou que estaba moi encharcado e non lle era tan asumible, a planta non foi capaz de absorbelo eses días que lle botou. Por iso que insista, porque é falta de ferro, pero fijo. Pode ser por culpa do pH, o sea, diagnósticos podería darlle un montón deles. Ou moito cal, por exemplo, se é unha persona que lle dixeron, oí por aí que botarlle cal é moi bo. O cal non é tan bo se non lle fai falta, porque o exceso de cal, por exemplo, bloquea a absorción de ferro. Entón non lle botemos cousas así porque nos dixeron que era bo. Solucións, vamos ca solucións. Que intente botarlle outra vez o quelato de ferro, separándose do tronco, como lle explico. Mellor en menos cantidad, máis veces, para que poda absorbelo mellor.
que lle bote tamén compost maduro, porque a biodiversidade que aporta o compost ben madurado vai a axudar que o quelato funcione mellor, que as raíces funcionen mellor e que todo vaya moito máis ben, non? E despois ten que mellorar o drenaje, porque aquí en Galicia temos moitísima humedad. E se un árbol está plantado desde fai 5 anos, dixo, non lle dá tal, igual é porque está en un sitio moi encharcado, ainda está a tempo de podelo cambiar de sitio se fose o caso, que non o sei, se ten demasiada agua no chan, iso tamén pode ser un problema e pode deixar de absorber nutrientes porque non son plantas acuáticas, necesitan humedad pero non en tantísima cantidad. Non sei, non lle botaba flores, non? Tamén dixo que non tiña fruto desde fai 5 anos. Non é que se Sí que tivo flores, pero non froito. Pero é que está tan denso de follas que eu hasta estou pensando que pode ser que esta persona o que fixo foi coller 15-15, sabemos o que é o 15-15, é como se fora unha comida preparada para os frutales, non? Eu botolle compost aos meus. O compost é como se fora un activador do que xa ten a terra. O 15-15 é comida xa preparada e non lle fan falta microorganismos. Xa está preparada. A comida rápida das plantas. Sí, por exemplo. Sí, pero artificial, non é o mellor. Claro, que pasa con este tipo de preparados? Que son preparados que teñen a mesma cantidad de nitrógeno que de fósforo e potasio. E iso non é bo para un frutal, porque o nitrógeno vai a facer que teña moita folla, que é o que vexo eu aquí nesta foto, e cando queremos que algo, ou que sexa, dame igual que sea un tomate que un concoa, queremos que dea flores e que frutifique para que dean fruto, para que cuajen, necesitamos que teña aporte de fósforo e potasio, máis que de nitrógeno. Entón, se é o caso, que para a próxima que pense que hai preparados especiales para frutales. Eses son os que ya hai que botar. Entón, todos son suposicións, eu espero terlle axudado a esta persona a ver si vai ben mellor, si vai mellor. Xa non o contará. Temos aí moitas aínda consultas e temos un número de WhatsApp para que a xente vaya facendo chegar as súas que saída lle imos dar. Vai tardar un poquinho, pero ao mellor todas van ter respostas. No 2026. Non, é broma que ainda queda moito ano. 2026 está aí ao lado. Está ao lado. Sí. Todas teñen saído, o que pasa que vanse nos acumulando, pero podedes seguir mandándoas ao 627-751-962. Danos tempo a última, sí, non? Veña, Por aquí dinos boa tarde Julia Gándara e dinos, os caquis este ano saíron con esas manchas que nos amosan estas fotografías. Que son? Se lle podes nusca dar remedio para o ano. Non son astringentes, cómese directo da árbore. Por certo, a árbore está no Val do Dubra. E tiñas que ter máis tempo bicos para todos. Vale. Perfecto. Mira, pois ao ver as fotos é que me encaixa totalmente con unha enfermedad fúngica que se chama alternaria. Ademais, a ver, é como unha especie de podremia, un hongo, que estou segurísima que lle empezou nas follas, e que ao mellor non lle pasoulle desapercibido, ou non, pero empezou as follas casi ca mesma mancha redonda ben feita, como se fora unha diana de podredumbre, non? Ademais é moi común aquí en Galicia, o que lle recomendo é recoller o fruto sin madurar. Ela di que non ten astringencia porque hai algúns tipos que xa se poden comer así tipo verdes, pero recomendolle quitalos do árbol antes de que estean xa maduros, porque así o fruto vai a madurar igual na casa porque é climatérico, vai a madurar fora do árbol. Cando o colla, porque o hongo está aí, está no árbol, está nas follas, está nos caquis. Que pasa? Que ao collelos o caqui ten unha piel tan fina, pero tan fina como o de unha uva. Ten esa mesma grosor, non é nada. Entón, hai nos que coller con moitísima delicadeza, porque ao mínimo golpe, ou que lle toquemos cunha uña ou así, o hongo entra para dentro, é o que forma esta mancha tan característica, o sea, que é, alternaria, pero fijísimo. Como ten tan delicado, pois é moi fácil de que se poña así. Que os quite, que van a empezar a caer agora todas as follas, tenas que recoller e retiralas dali da horta, tenas que tirar ou a basura ou queimalas. Ten que podar un pouquiño o árbol, sempre sabemos que airear é unha das opcións para evitalo, e despois podemos lle botar, cando lle caia de toda a folla, unha man de caldo bordolés.
cobre, oxicloruro de cobre, ou eses dous se lle iría ben calquera deles. E despois alternar cola de cabalo e bicarbonato potásico para que o hongo, se quedou algunha espora, mantela como a raya. E despois, cando empece ca flor, antes de que empece a florear, botarlle outra man de cobre. Caldo bordolés ou oxicloruro de cobre. E con isto vai non controlar, pero é moi importante que retire as follas que están ahora mismo caendo fuera, limpieza, que ten que limpar o sitio. E xa está. O sea, no, a ver, Traballo ten, non? é un traballazo, porque hai que limpiar, hai que recoller todas as follas, recoller os frutos antes de que estean maduros, botarlle o cobre e despois ir alternando con cola de cabalo e bicarbonato. Vexo que isto que nos ocupa todos os xoves pola tarde non é para xente impaciente, No. Verdade? A ver, tendo unha horta sempre tens que ter paciencia, pero unha horta Pero ao final tamén... hai solucións. Sí, sí que as hai. Claro. O que pasa que cando son remedios que, digamos, son máis caseros, hai no que compensar con máis insistencia, máis tempo e máis tenacidade, que é un químico. Un químico vai directo ao grano, pero bueno, non é o que estamos buscando aquí neste espacio, non? Un espacio que volverá a próxima semana. Por suposto. Luz Cachousa volverá por aquí. Seguirá dando consellos e recomendacións. Iago, lembramos cal é o número de WhatsApp para que todos aqueles que teñan algunha dúbida poidan trasladar ya directamente a Nusca. Lembrade que podedes mandarnos as consultas en forma de mensaxe, en forma de audio, acompañado de fotos, de vídeos e tamén deses pequenos matices, como dicía Nusca, Sí. para facilitar ya o traballo, pois onde está localizada esa planta, o clima, Fotos, está ou todo o genial, que eso sexa. está genial. O número é o 627-751-962. Todas as semanas aprendemos e imagino que ti tamén descubres cousas que o mellor Moitísimo. descoñecías dos propios ointes, Sí, non? sí, porque sabes que pasa? Hai cuestións que eu non me planteo que poida ser unha dúda para alguén, porque para min como me cae como máis de queixón. E cando me formulan a pregunta, digo, pois mira ti que curioso, que non se me ocurriría nunca facer un vídeo para o meu canal de YouTube ou así, explicando eso. Entón eu agradezo moitísimo as cuestións que me fan porque tamén me enseñan a explicalas. Aquí temos esta cita todas as semanas, os xoves, pola tarde, con Nus Cachousa, non o deixedes, de verdade, calquera dúbida, cuestión, a través do número de WhatsApp, e sempre con algo de paciencia, sabendo que non imos responder o mellor a semana que ven, pero que a próxima ou a seguinte, o inte vai Ou a ter mellor de repente satisfacción. ven o xoves Nusca e mételle o... Mételle mételle a todas todas. e responde as todas un tirón. No, teñome que poñer e dixo, non, para o ano non vai a quedar ninguna, así que vou a meter o turbo, pero o turbo, Queda dito na radio. Sí, queda dito, bueno, agora teño que cumplilo. Nos imos poñer tamén o turbo agora, o acelerador, para rematar o programa a tarde, e para xa que quededes cos compañeros da redacción de deportes, para que nos conten a ver como lle vai o Celta por terras búlgaras. Será de contado xa, porque nos remataremos con algo de música que buscou Iago Castro para despedir este tempo da tarde. Nos cata a semana que ven. Hasta a semana que ven, aquí estaremos. Marchamos, Iago.